esta inauguración está a piques de rematar. Solo queda tocar a otro arte, antes de despedirnos, a poesía. Como somos tan completiños, hasta nos dan por dar las gracias en versos. E diso vai esta última intervención. Versos agradecidos. Miñas donas, meus señores, permitan que nos acheguemos os voluntarios e voluntarias para dedicarlles uns versos. O primeiro destes versos queremos yo dedicar a todos que viñeron conosco hoxe en un lugar a inaugurar con ledicia este novo salón de actos que marca unha nova vida de proxectos e de pactos. Pactos como os que permiten que desfrutemos agora dun espazo ben fermoso para o teatro e a troubla. Pero que a palabra troubla non vos vai a despistar, pois a diversión que vemos moito traballo nos dá. Porque só do traballo, da cooperación e o esforzo poden sair cousas boas das que disfrutar abondo. Desfrutamos do teatro, da música máis do baile. E no novo salón de actos todo terá mellor aire. Aire fresco que permita compartir moitas xornadas con familias, nenos, profes e máis invitados que saian. E falando de invitados, temos os versoiros. Que non están outras veces, permitan que os saudemos. Comprádenos despedidos con grande agradecimiento dos nenos e das familias que forman este colexio. Entre saúdo e saúdo, que sabía todos vostedes o felices que nos fan estar estas paredes. Gracias aos tapis e as nanis, gracias aos profe tamén. E ao que nos fixo eso posible, aplausos e moito ben. Non é moito pedir, xa sei que son egoísta, pero vos pediría outro aplauso, por favor, moi forte para vos. Agradecementos pois os nenos, as familias, os meus compañeiros. E bueno, por suposto, se temos aquí autoridades que teñen moito que ver, e aquí un lugar especial que eu quixen que estivera desta maneira, a Xunta Directiva da AMPA, porque todos sodes loitadores, todos sodes familias que están co cole en todo, non? É un pouco un recoñecemento e un agradecemento a todos. En concreto, isto que tanta falta facía foi un labor cooperativo importante. Un labor cooperativo con persoas relacionadas co Concello, con persoas activas no Concello, coa Consellería e aquí a quen temos, o señor director do Concello, o José Manuel Pinal, un aplauso grandísimo. Bom días a todos e a todas. En primeiro lugar, moitas grazas por convidarme a presenciar hoxe esta función. Teño que decir que é verdade que non vou a moitos centros, pero a este concretamente sí. É o centro de Galicia o que fun máis veces. Felicitar a todos os rapaces e as rapazas porque a función foi magnífica. Os profesores, darles esas gracias pola súa labor, polo día a día de traballo con rapaces que bueno, os que somos do gremio, Diego, son, pois coñecemos ben de fondo o que hai que facer en cada momento con eles para que estas cousas e outras podan ser posibles. Agradecerle tamén ao Concello pois a súa colaboración, porque sempre que temos algo que queremos facer, pois sempre hai un entendemento cordial. E os pais, como non, pois animarvos a que colaboreis co centro, cos profesores, coa dirección, porque os que están en aquí somos vosos fillos e fillas, e entre todos os que estamos a procurar unha educación de calidade para eles. Tendes que estar orgullosos, tanto os pais como o centro e os profesores, de que tendes un colexio que é un centro plurilingüe, que non son todos, nin moito menos. Tendes un auxiliar de conversa, tendes aulas digitales, tendes estando no plan de mellora de bibliotecas, en fin, podemos estar a falar de que dentro do centro da Consellería un centro punteiro. Isto notase no traballo día a día dos profesores que fan posible que participar en todos estes programas que pon a Consellería a disposición dos centros
pues redunde en los beneficios de los rapaces. Entonces, tendes un nuevo escenario, que os disfrutéis por mucho tiempo, y que además de troula, pues haya otros momentillos de trabajo, porque también hay que estudiar en algún momento. Gracias a todos.